Hola, hola a todos, a todas. Ainda non empezamos, Veño a saudarvos, veño vos a dar a benvida e veño vos a comentar que nada, que en cuestión de 2-3 minutiños vai a comezar a gala, vale? Estamos agardando a que remate de chegar a xente, sabedes o que digo hoxe, ademais, eu mesma tiven que saltar do coche a 4 rúas daqui e vir correndo, porque senón non chegaba. Quero vos dar a benvida, despois fareino de xeito oficial aos participantes deste certame Xuventude Crea 2022, aos galardoados, ás galardoadas e ás familias e amigos que sei que estades aquí. Entón, imos ir cantando motores, vale? Agardade 2-3 minutiños e comenzamos. Émonos dar un forte aplauso xa para empezar, porfa. Porque hai un equipazo aquí agora mesmo traballando por cada recuncho, vos o mellor non o notades, non o percibides, non o vedes, pero por cada recuncho desta sala, aquí no Tinglado de Vigo, pois hai alguén que está traballando para que esta gala vaya ás mil maravillas. Moitísimas grazas e empezamos en 2 minutiños. Vémonos.
cabalgadura é unha peza onde amosamos todo o noso cariño a nosa terra Galicia. Queremos tamén que o público se sinta pois dentro dela e que tamén sinta o orgullo de ser galegos. Para nós, gañar a Xuventude Crea significa pois tamén moita independencia. É moi importante para nós, xa que agora mesmo estamos acabando a nosa formación. Na miña opinión, como un recoñecemento a noso traballo. Para noso teatro significa moitas cousas, ao final é o medio co que nos expresamos. Gostaríamos que o público se emocionase. Isto que empezou sendo tan pequeno, empezou sendo unha obra que fixemos para un cemiterio e agora gañar con isto, eu creo que é unha sensación de orgullo, de felicidade que non se pode describir. Para nós o teatro é unha descarga de adrenalina pura, é unha sensación de sentirse moito máis viva. Definiría o teatro como unha explosión de ti mesmo cara ao público que está vendo. Cando o público ve a asfixia, o que nos interesaría que percibise é un pouco esa sensación claustrofóbica, non? De noxo, de asco, que sinte calquera persoa que ve como se están a frear todos os seus intentos de expresar simplemente a súa individualidade, non? Para min, a videocreación é movimento, é un verbo de acción que activa o espectador. A obra chamase Corpo, Espazo, Tempo, e traballo dende o espazo en movimento e o corpo dende un punto subxetivo. O público gustaríame que a obra lle servise de emocións e que ao finalizar quedaran con un montón de preguntas que lle servise para o día a día. Para min, gañar a Xuventude Crea pareceme un recoñecemento moi grande. Para nós a cociña é desfrutar, é probar cousas novas, é experimentar. Cando cociñamos normalmente na casa, solemos pasar bastante ben, porque disfrutamos pois, probando unha cousa ou outra, recetas novas e tal. Aparte porque despois de cociñar vamos comer, entón estamos ilusionadas. Pois nada, o que quixemos con este prato, máis que nada foi introducir flocos de millo nun plato doce e conseguir facer un buñuelo, pero dunha maneira diferente. Na banda deseñada entroume a curiosidade cando comecei a ler os cómics de Francisco Ibáñez, e sobre todo Mortadelo e Filemón e Rúe de 13 del Percebe, pero todo linto do Bruguera. Carné de conducir conta a experiencia de viaxar, pero non só como unha viaxe física no sentido de desplazarse a un novo pobo ou a unha nova cidade, senón tamén a parte que hai en todos os viaxes, aínda que non os consideramos viaxes, que é a parte emocional. Para min a banda deseñada, se a tivese que resumir nunha palabra, é arte. A fotografía, ao fin e ao cabo, non tes que ter materiais increíbles para levar obras moi bonitas a cabo. É un proceso que para min é como se poidera sacar todo o que teño dentro de min, polo nun ordenador, editar unhas luz, cores e dicir, vale, isto é o que quería expresar e o que teño materializado. Pois gañei Xuventude Crea coa obra Mocidade, que consta de 6 fotografías. Son autorretratos, tamén utilizei a fotomontaxe, e son fotografías que collen momentos non moi específicos, pero sí momentos así con pintas da miña xuventude. Na miña casa sempre houve moita cultura, moita música, moitos libros, moito cine. A música, realmente foi a música a que despertou en min a poesía. A miña obra, en realidade, é simplemente unha observación e unha contemplación das situacións que eu vexo, que eu vivo. Gañar a Xuventude Crea, eu penso que é un gran pulo para os creadores, para os xóvenes creadores. Se titula Comerse o Mundo e nace un pouco como homenaxe a meus avós paternos. Pois gañar a Xuventude Crea, a verdade é que a mí me pilla por total sorpresa, non me esperaba para absolutamente nada. E para min supón un paso moi grande, non? E estou moi contento, a verdade, e este foi como o gran premio de todo aquilo que fui conseguindo no 2022 e que espero que continúe a partir de aquí adiante.
A miña afición por deseñar xoias venme desde moi pequeniña, desde que tiña 4 anos. Recordo que sempre lle pedía aos Reis Magos e a Papá Noel que me trouxeran contas para enfilar e facer os meus complementos personais. Bueno, esta é unha colección inspirada na miña vida familiar, xa que me creei nun pequeno taller familiar de meus tíos, de mecánica de coches. Entón, por eso, intentei transmitir esa idea de mecánica, de que todo funcionara ao unísono. Quen pretenda usar esta xoia, pois, sobre todo, debería ser unha persoa que valore a xollería de autor, que valore o traballo feito a má. Engañar a xuventude crea significa unha oportunidade de negocio, de que che contraten e podes seguir formándote neste sector. O diseño de xoias, pois, é creatividade. A música nunha palabra é moi complicado, eu diría viaxe. Para min é unha abstracción total, eu pecho os ollos, poñome a cantar, non sei se o fago ben ou o fago mal, pero é como unha viaxe, é algo que é máxico. Se un monte de persoas escoita o que facemos, creo que para mí sería algo, vamos... Sí, crear interese na xente que nos queira escoitar. Para min, gañar a Xuventude Crea, o primeiro premio segue sendo un soño, sigo asimilando, pois un voto de confianza. Un empurrón, porque eu creo que non nos pensábamos isto, non nos valoramos a nos mesmas. Levo pintando grafiti dende que teño 16 anos, unha cousa así. Empecei cos amigos, cun amigo que me dixo tes que vir a pintar, vai chamar que flip, provei e tiña razón. Eu creo que se hai algo que identifique o que eu fago son as cores. Gústame moitas cores pastel, mesturalas todas, facer cousas bastante saturadas e un pouco brillantes. Gañei o concurso cunha obra que se chama Sushi de Jato e basicamente un sushi de jato, non ten máis. Para min o graffiti é liberdade. A miña elección coa moda foi progresiva. Recordo que aos 14 anos rescatei unha máquina de coser da primeira muller de meu avó, que a que ninguén a sabía utilizar, e en cambio puxen a limpiar e a fedellar nela ata que conseguín que cosera. Coa moda podemos xerar emocións, ilusións. Estou moi contento con que o talento galego poida ser visto sexa a nivel regional que a nivel internacional. Pois a min desde pequena, eu creo que cando tiña 7 ou 8 anos, a miña irmá maior comproume a Nintendo DS, unha das primeiras. A mí mi primera consola fue la Game Boy. De pequeño empecé con Pokémon y siempre amé los videojuegos. A experiencia como usuario, a hora de poder crear o teu propio videoxogo, está un pouco dividida, porque por unha parte tes esa pequena liberdade que tes ao crear o teu primeiro xogo que, aínda que o mellor non o vas comercializar e non tes que ter en conta os usuarios que van a xogar o teu xogo, entonces podes decir, pues podo crear algo que a mí me guste, algo que a mí me encha. La típica historia que siempre se cuenta de la torre que hay que escalar, Kiwi es una interacción más de esa historia. Es un personaje que se encuentra en el fondo y tiene que ir subiendo y superando desafíos. Dentro de que cabe, gústame pensar que Kiwi gustou o xurado e espero que o mundo, cando poida recibilo da mesma maneira, e guste a moita xente. Xuventude Crea é unha gran pantalla de visualización do que está facendo a xuventude neste momento. Rapaces e rapazas que sinten paixón polo que fan, pola arte, por todas as disciplinas. Un escalonciño a abrir un poquinho as portas e decir, vale, pois igual sí que vale a pena a miña hora. Xuventude Crea impulsa creadores. Deixémonos ilusionar co talento galego en todas as súas posibilidades. É unha oportunidade enorme para os artistas e as artistas novas. Axúdanos a seguir innovando e a seguir creando novas cousas, sexa nunha área ou noutra, pois apostando por o novo talento que hai en Galicia. O Xuventude Crea é a catapulta perfecta para aquelas persoas que queren facer os seus sonos realidade. Potenciar a xuventude a que sigamos facendo o que nos gusta e que deso tamén se pode vivir.
permite a visibilización de proxectos de creadores novos. Dá unha plataforma para a xente amateur a facer cousas chulas. O Xuventude Crea deunos o que precisábamos, un voto de confianza. Creo que é diversión, é un abrir portas para todo o mundo e valorar sobre todo o talento xove. Se queremos conseguir algo, temos que chegar a todo tipo de público. Señor presidente da Xunta de Galicia, conselleira de Política Social, delegada territorial da Xunta de Galicia en Vigo, directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, autoridades aquí presentes, amigas e amigos, non nos daba chegado o día, que ganas tiñamos de estar aquí e decir xa benvidas, benvidos ao certame Xuventude Crea 2022, que este ano se traslada aquí a Vigo, ademais nun marco incomparable, maravilloso, miremos por onde miremos, isto está impresionante, no tinglado do Porto de Vigo. Queremos saudar tamén a todos os que nos estades vendo desde diferentes lugares a través da retransmisión en streaming. Agardo que o pasedes igual de ben que nós oímos a pasar aquí ao longo desta gala. A Consellería de Política Social e Xuventude, a través da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, desenvolve o programa Xuventude Crea, un certame que recoñece e dá visibilidade ao talento xuvenil. Este certame celébrase desde o ano 2010 cun alto nivel de participación. Polo tanto, neste ano 2022 cumpre 13 anos. Desde o 2010 participaron máis de 4.300 mozos e mozas cunhas 3.200 obras e proxectos creativos. Repartíronse casi 540 premios por máis de 800.000 euros e 72 mencións de honra. Neste ano son xa 78.000 euros os destinados para apoiar o talento mozo, o voso talento. Moitos dos mozos e mozas que pasaron por este certame noutras edicións soan con forza na escena artística nacional e internacional, como o muralista Mon Devan, que recordo perfectamente o certame no que eu estaba falando e ele estaba ás miñas costas facendo en directo un mural impresionante. Os poetas Alba Cid, Ismael Ramos, a compañía de teatro A Panadería, hoxe pasarán por aquí, por este escenario, os gañadores e gañadoras das 14 categorías que inclúe este programa. Pero o Xuventude Crea é moito máis que un concurso de creadores. É unha plataforma para mostrar á sociedade o talento da mocidade. É un escaparate no que o público pode coñecer a vos, o voso talento e as vosas obras, unha canle de divulgación das inquedanzas artísticas individuais e colectivas da xuventude galega. Eu engadiría, se mo permitides, que ao final este certame acaba sendo e facendo unha gran familia. Por iso, o abeiro do desenvolvemento do programa Xuventude Crea 2022, a Consellería de Política Social organizou exposicións culturais, 6 eventos finais do certamen Xuventude Crea e un coloquio interesantísimo no que tuven o prazer de participar, que tivo lugar no Culturgal, cos gañadores e gañadoras nas especialidades de poesía e banda deseñada. Tamén contamos coa participación do primeiro premio de novela curta do ano 2021, Alba Guzmán. Anunciamos alí unha maravillosa nova.
que xa está funcionando, o Museo Digital de Xuventude Crea. Podedes entrar xa nesta dirección, museoxuventudecrea.gal, e aí estades vos, os galardoados e galardoadas no programa nos últimos anos, as que con esta ferramenta se lle amplía a visibilidade na sociedade. Anunciamos tamén que dende xa temos o premio Carné Xove Xuventude Crea 2022. Está en marcha dende as 6 da tarde do día de hoxe ata o 19 de xaneiro do 2023. Esta é a mecánica do concurso. Estades vendo aquí unha cartela que xa vos vou explicar a continuación. A organización publicará en Easy Promos unha galería de candidaturas conformadas polas persoas premiadas nas diferentes categorías do Xuventude Crea. A candidatura gañadora será a que consiga máis votos no prazo estipulado, ou sexa, ata o 19 de xaneiro. Os titulares das candidaturas podedes facer uso das redes para incentivar o voto e a participación. Votar por si mesmos, no. A ver, poder poden, pero no, vale? Mejor no. Para votar precisade rexistrarvos cun correo electrónico e a candidatura gañadora obterá 100 euros para gastar en calquera dos establecementos adheridos ao Carné Xove. Bueno, e moitas máis cousas das que tedes toda a info nas redes de xuventude e podedes dende xa o que vos dicía, escanear este código QR que vedes na pantalla para empezar a concursar. O concurso xa está aberto dende as 18 horas do día de hoxe. Así pois, mozos e mozas, damos vos a benvida, pero que vos damos tamén os parabéns. É absolutamente emocionante comprobar ano tras ano o talento que hai en Galicia. Grazas por facer grande este certame que, por outra banda, é tan necesario para coñecervos. Grazas por seguir, por crear, por esforzarvos e por compartir con nós os vosos mundos. Non podemos empezar o Xuventude Crea 2022 sen darvos un emocionado aplauso a todos e a todas. E comenzamos coa entrega de premios. Nesta edición do 2022 participaron 350 artistas nas diferentes especialidades. Comenzamos coa categoría de artes plásticas. Este ano presentáronse 56 obras. As obras dos finalistas estiveron expostas na Igrexa da Universidade de Santiago de Compostela dende o 28 de outubro hasta o 29 de novembro do 2022. E imos ver neste vídeo quenes foron os galardoados e galardoadas. Adiante vídeo. Pois aí estaban os galardoados e galardoadas e para facer entrega dos diplomas e do premio preciso aquí neste escenario ao primeiro premio do 2021 nesta categoría, a María García Fernández. Por favor, María, acompáñanos aquí, ven a xiña, dámoslle un forte aplauso a María para recibila neste escenario. Ela gañou en Artes Plásticas no 2021. Grazas, María, por acompañarnos. Imos a comenzar por chamar aí mención de honra. Ela é Sara Caamaño. Sara, sube xa para recibir o teu diploma pola túa obra Arrastre. Aquí está Sara subindo xa. Está collendo xa o seu diploma e sitúase por aquí no escenario, por suposto. O terceiro premio, como víamos neste vídeo, foi compartido entre Nerea Cordeiro Cerviño coa obra Inhabitable. Ela non nos pode acompañar hoxe, pero manda unha gran representación. Alguén entre o público xa se está levantando e está moi emocionado, porque quen é? O pai. A súa filla foi premiada, terceiro premio.
Así que o pai de Nerea Cordeiro, emocionado, sube parabéns. E decía que era compartido, e foi compartido con María del Mar Ramón pola escultura ST, unha curva, unha ola, un cos. María del Mar non pode acercarse hoxe aquí, non pode estar con nós, manda un saúdo para todos vós e nos mandámoslle un aplauso moi forte a María del Mar. O segundo premio foi para un mozo, para Diego Vidal Míguez, pola obra Alienación. Adiante, Diego, sube e acompáñanos, por favor. Flamante segundo premio en Artes Plásticas. Recolle o teu diploma, sitúate cos teus compañeiros, porque imos recibir xa aquí neste escenario o primeiro premio, que foi para Iago Fernández Díaz, un mozo que da Estrada e fixo unha obra que se chama Comerse o mundo, que é o que queremos todos. Parabéns, Iago. Hai que decir que esta obra nace como unha homenaxe aos seus avós paternos. Pois aquí temos os galardoados e galardoada na categoría de Artes Plásticas no Xuventude Crea 2022. Damoslle un forte aplauso a todos eles. Graciñas. E cambiamos de categoría, ímonos coa categoría de arte urbana. Conto vos que esta categoría mudou de nome este ano. A que era chamada especialidade de graffiti pasa a converterse en arte urbana, co obxectivo de dar cabida ás diferentes expresións artísticas no eido do muralismo. Os murais dos finalistas estarán expostos aquí. Mira, estadelos vendo, están todos por este lateral. Cando remate a gala, se queredes, eu convídovos a que disfrutedes destas obras. Presentáronse este ano 5 obras e imos coñecer os gañadores ou gañadoras do Xuventude Crea 2022 en arte urbana neste vídeo. Aquí estaban as galardoadas, neste caso chamamos a este escenario para facer entrega dos diplomas e do premio á Directora Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel. Benvida. O terceiro premio, diámolo aquí neste vídeo, foi para Andrea Otero Vázquez, que de Ribadavia, pola súa obra Inés e Anís, chamounos hai un anaquiño que se puxo un pouco pachucha, que quería estar aquí hoxe recibindo, además de Cristina Pichel, o seu diploma, pero non pode estar, así que mandamoslle moitos mimos, moitos azos, para que se recupere pronto e, dende logo, faremoslle chegar. O segundo premio foi para Elvira López, coa obra Egos. Así que, Elvira, por favor, acompáñanos. Aquí está Elvira. Parabéns, Elvira. E o primeiro premio foi para Fernanda Rodríguez, tal como viamos, coñecida como Fercho, grazas á súa obra Susi de Jato. Hoxe non pode acompañarnos, pero mandamoslle os parabéns. Primeiro premio, ademais, parabéns porque son 3 mulleres as gañadoras en arte urbana e a primeira vez que isto acontece. Así que parabenizámonos e damoslle un fortísimo aplauso. Gañadoras. Moitísimas grazas. Ímonos agora á categoría de creación de videoxogos. Nesta categoría presentáronse 8 participantes con 3 obras. A creación de videoxogos é unha categoría introducida no ano 2020 e que dá percorrido ao abano formativo desta disciplina en Galicia, que conta cun grao universitario e cun máster. Coñecemos a continuación os galardoados e galardoadas neste vídeo.
Pois aquí desvelábamos, aquí estaban os gañadores, gañadoras, preciso no escenario para a entrega do diploma, dos diplomas e dos premios, o primeiro premio desta categoría no ano 2021 a Pedro Peteiro e a Manuel Silva Díaz. Subide aquí ao escenario, por favor. Bueno, emocionante recibir o primeiro premio da pasada edición e dar agora os premios aos sucesores. O terceiro premio quedou deserto, tal como víamos. O segundo premio foi un grupo formado por 5 mozos e mozas de Vigo. Jorge Fernández, Eloi Pena, Celia Fernández, Brandán Reino e Sara Martínez, coa obra que se chama Poupar. Así que subide, por favor, a recibir o voso flamante segundo premio. Aquí están subindo xa. Vexo que de todos eles veñen 2 representantes. Aí están. Pola obra Poupar están recollendo o seu diploma que os acredita como segundo premio do certame Xuventude Crea na creación de videoxogos. Recibimos agora primeiro premio para a obra Kiwi de María Santalla e Daniel Alejandro Santiago. Adiante. Pois están recollendo aí os premios. Recordamos que a creación de videoxogos, o que decía ao principio, que conta cun grau universitario, cun máster. Eu que teño unha filla e tanto lle rifo porque ande sempre ca maquinita, o mellor é o futuro, e estou destrozando aquí unha gran carreira por diante, verdade? Parabéns, moitísimas grazas, que o desfrutedes moitísimo, que sigades con nós no Xuventude Crea. Moitas grazas. Dámoslle un forte aplauso. Pero claro, a min quédame curiosidade de ver e de saber como é a obra gañadora. Creo que debemos ser o momento para poñer esta obra Kiwi de María Santalla e Daniel Alejandro Santiago. Imos disfrutar dela. Pois aí estaba. A obra Kiwi, que foi a gañadora en creación de videoxogos. E ímonos agora con unha categoría que a min me encanta. E creo que a vos tamén, a categoría de cociña. Nesta categoría presentáronse 9 participantes con 6 creacións. A final de cociña desta categoría celebrouse o 29 de outubro nun marco maravilloso que é o Mercado de Abastos de Santiago de Compostela. Imos coñecer aos gañadores ou gañadoras desta categoría de cociña no vídeo.
Bueno, a ver, teño que dicilo, tanta elaboración aí que xa daban ganas de que hai que introducir que a fagan aquí en directo e que a presentadora cate as elaboracións. Teño que chamar aquí este escenario para entregar o diploma e os premios. O primeiro premio do ano 2021, Francesca de Nigris. Francesca, aquí está, acompáñanos. Francesca gañou ano pasado con elaboración maravillosa e este ano vai dar o relevo. Empezamos co terceiro premio, que foi para o grupo formado por María Cristina Domínguez Queijo e Jorge Novo Rodríguez. Eles fixeron un prato que se chama Róbalo de mar e terra. Acompáñadenos, por favor. Terceiro premio da categoría do Cociña do Xuventude Crea 2022. Recibindo os seus diplomas. O segundo premio foi para Isabel Viveiro e gañou co prato Carolina. Adiante, Isabel, parabéns. E recibimos aos gañadores o primeiro premio do certame Xuventude Crea 2022 na categoría de cociña. Foi por o grupo formado por Andrea Maseda e Miguel Morán Gueimonde. Eles son de Cospeito. Gañaron co prato perlas de pistacho e chocolate branco, natillas de castaña e flocos de millo. Decidime se non había que probarlo aquí isto. Recibímolos con un fortísimo aplauso. Están recibindo o diploma, están recibindo os premios e hai que destacar que o ano pasado, na edición 2021, resultaron tamén gañadores do segundo premio nesta mesma categoría de cociña. Así que parabéns a todos, a todas, seguide cociñando. Galicia é unha potencia, temos unha despensa maravillosa de mar e de terra e temos uns cociñeiros e cociñeiras moi top. Moitísimas grazas. E mentres eles baixan, presentamos xa a seguinte categoría, que é a categoría de fotografía. Nesta categoría presentáronse 59 participantes con outras tantas obras. As obras dos finalistas estiveron expostas na Igrexa da Universidade de Santiago de Compostela desde o 28 de outubro ata o 29 de novembro. Imos coñecer os galardoados e galardoadas agora mesmo no vídeo. Bueno, impactantes as fotografías, canto talento temos aquí. Preciso aquí para entregar os diplomas e o premio. O primeiro premio desta categoría de fotografía no ano 2021, Andrés González Seara. Xa está saindo, imos lle dar un forte aplauso a Andrés. Moitas grazas, Andrés, por acompañarnos nesta velada. Moitísimas grazas. Imos chamando xa os galardoados. Nesta categoría houbo dúas mencións de honra. Unha delas foi para Raquel Diz pola obra Ese virus que ni muere ni nos mata. Raquel, onde estás? Raquel, vente. Pensei que non me estabas escoitando. Mención de honra. Damos un fortísimo aplauso. E Martín Blanco, mención de honra tamén por Salitre. Adiante, Martín, parabéns. Recibindo o seu... Fixéchelo a propósito. Vale, pois non o fagas. O terceiro premio foi para Olaya Rodríguez pola obra O Parto. Olaya, benvida, parabéns.
O segundo premio foi para Miguel López polo proxecto Patei Matos. Miguel non está, pero hai alguén que está moi feliz, que é a súa nai. Así que a nai de Miguel vai subir no nome do seu fillo a recoller o diploma que o acredita pois, como segundo premio desta categoría. E o primeiro premio foi para Yael de Lorenzo, que gañou co proxecto Mocidade. Arriba, Yael, parabéns! Primeiro premio na categoría de fotografía no Xuventude Crea 2022. Aí estades todos, sacamos a foto de familia que xa vos acredita, claro, acredita vos xa para sempre, formades parte da familia do Xuventude Crea no ano 2022 e ademais xa sabedes que ides estar dende xa no Museo Virtual que está na rede. Moitísimas grazas, forte aplauso para eles para que baixen. Graciñas. Vou aproveitar para falarvos de algo que me encanta. Non sei se coñecedes, penso que sí, porque xa levan moitos anos, a exposición itinerante do certame Xuventude Crea. Temos aquí a súa comisaria, Alexandra Rodríguez Rey, e imoslle pedir que nos acompañe aquí neste escenario porque queremos falar desta exposición. Dámoslle un fortísimo aplauso. Alexandra, sube. Alexandra é a comisaria de expo itinerante deste certame, chamada Xuventude Crea máis dunha década, ven comigo. Esta exposición acolle algunha das obras que a mocidade galega regalou a este programa dende o ano 2010. Pretende condensar unha mostra pequena en tamaño, pero grande en calidade que evidencia o potencial artístico da nosa mocidade. Damos a benvida a Alexandra e imos coñecer un pouco máis polo miúdo esta expo nun vídeo que temos preparado. Pois gañar, como todo reconocemento, un impulso a seguir facendo o meu traballo, pero o máis importante é a visibilidade que che dá de estar exposto despois de que se faga un catálogo, entonces mola moito. Xuventude Crea, o que fixo foi reafirmarme como artista, sobre todo na temática que estaba tratando, que son a temática dos memes e da crítica social, e tamén seguín facendo curtametraxes de temática máis narrativa e crítica, como a Homomaquia, que estive nomeada aos Goya no ano 2020. Levei un mestre Mateo da Academia Audiovisual Galega, que sempre está moi ben ser recoñecido aquí na casa, e pasou por un montón de festivais, como, por exemplo, o Festival de Málaga, no que levamos ao Premio do Público, e moito máis festivais tamén, tanto en España como Latinoamérica, Estados Unidos, Europa. Estou preparando unha exposición que segue a mesma temática co cadro que gañei. Estou cunha curtametraxe xa narrativa chamada Sandwich Cat. Coincidiu que a obra que me presentei en Xuventude Crea foi das primeiras de esa obra de espacios deshabitados nos que estiven traballando. Despois de recibir este premio, pois seguín desenvolvendo a idea e fixen unha primeira exposición individual nunha galería da Coruña e a partir de aí pois pude profesionalizar máis a miña trayectoria, non? Empezarse a traballar con galerías e xa facer coleccións feitas para expoñer. Agora mesmo, pois atópome traballando con galerías aquí de Galicia, sigo participando en certames, intentando expoñer tamén fora de Galicia, en Madrid, entón, pois estou super satisfeita en realidade por estar dedicándome á pintura totalmente. Dende o Xuventude Crea, sigo traballando cada día con máis ilusión. Pois sí, aquí estábamos vendo un pouquiño un vídeo do que era esta exposición itinerante. Vouche dar o micro, Alexandra. Esta exposición arrincou en maio do 2021, onde en Ribeira, verdade? Pasou por 10 sedes ao redor de toda Galicia e remata o percorrido en xaneiro do 2023 na Coruña, na sede Mans da Fundación Paideia, e de feito xa se pode visitar agora, non? No mes de decembro. Ti como comisaria, Alexandra, que balance faz da acollida do público nas diferentes sedes nas que estivo esta exposición? Pois a verdade é que o balance non pode ser máis que positivo, porque o comentaba un dos premiados deste ano. É unha necesidade a chegar o arte a todos os tipos de públicos posible. Esta exposición xustamente é o seu obxectivo.
facer un percorrido sobre as obras que están en colección do Xuventude Crea, que é unha calidade inmensa a que forma parte deste premio, e vos agora mesmo entrades a formar parte dela, así que a miña noraboa, pero sobre todo o formar parte deste proxecto expositivo de sedes diversas, espazos públicos como bibliotecas, espazos xoves, museos, achegarnos a todos os públicos posibles para facer o máis importante, facer a arte o máis accesible posible. Cando un colle entre mans este proxecto, que despois é unha realidade, esa exposición itinerante, que se pon unha como comisaria como reto? Cal era o reto? Bueno, realmente, para min, o reto era facer unha selección dentro dunha mostra tan ampla de obras con moitísimo talento, non? Esta exposición ten unha narrativa, ten un discurso que con todas as obras que hai no premio poderían construirse infinidade de relatos. Esta é unha representación, pero o obxectivo principal era falar dos múltiples camiños da arte, das múltiples posibilidades, das múltiples opcións e de que non hai unha única vía marcada. Hai miles de opcións, a elección é únicamente vosa. Claro. Como xestora cultural, muller que vive do seu traballo no ámbito artístico, que consello lle darías, agora que te estamos escoitando, tes mozos, mozas, que moitas están empezando neste camiño, que consello lle darías a un mozo ou unha moza que se quere dedicar a isto? Pois eu penso, a miña perspectiva persoal, que a arte, a cultura en xeral, é tan diversa como somos nós, as persoas. Entón, non hai unha única non hai un único consello adecuado que podo darvos. O que podo dicirvos é que se sodes honestos con vos mesmos e este é o lugar que queredes ocupar, se queredes estar dentro do ámbito da cultura, loitade. E de seguro os camiños ábrense, as portas comezan a aparecer unhas tras outras. Non estades sós, hai moitísimas opcións, hai institucións, hai persoas, colectivos, cada vez formatos máis diversos que están aí para apoiar, para dar oportunidades e que a rede que representa a nosa cultura siga medrando. Así que simplemente loitade. Fantástico, Alexandra. Non hai máis que darlle un fortísimo aplauso, ademais, por todo o traballo realizado con esta gran exposición que moitos de nós tivemos a oportunidade de visitar, que era magnífica. Alexandra, moitísimas gracias por acompañarnos. E nos imos a continuar. Imos continuar con outra das categorías. Presentamos a continuación a categoría de música. Nesta categoría presentáronse 42 participantes, cun total de 23 obras. Incorporouse este ano a modalidade de música clásica dentro desta categoría, na que os participantes poderán optar, ademais do resto de premios, a un premio especial adicional de 1.000 euros. A fase final da categoría de música foi un evento celebrado o 6 de novembro no Playa Club, na Coruña. E imos ver neste vídeo os gañadores ou gañadoras da categoría de música. Pois aquí os tiñamos, aquí estaban os gañadores e gañadoras. Para facer entrega dos diplomas e do premio, preciso que me acompaña aquí no escenario o terceiro premio desta categoría no ano 2021. Eles son Karma Animal e van a acompañarme xa de feito, xa están vindo hacia aquí, Brais Pérez e Xosé Lois Sío. Benvidos. Empezamos a recibir os galardoados. O terceiro premio foi para o grupo Cantometrix, que interpretaron os temas Maios e Manuel do Campo, bebendo da música tradicional e popular de Galicia e do mundo. Hoxe non poden estar aquí, pero aparte é por un motivo que nos encanta, porque están grabando. E isto é genial, así que mandamoslle os parabéns e mandamoslle un forte aplauso a Cantometrix.
por este terceiro premio. Que graven moito. O segundo premio foi para Iria Vilas Iglesias, co proxecto Xa-Lum. Iria non pode vir hoxe, pero mandou gran representación. A súa nai, onde está a nai de Iria? Non se quería levantar a nai de Iria. Eu digo vos a verdade, os pais e nais están sendo moi protagonistas hoxe nesta gala. Eu estou desexando que a miña filla gañe premios tamén para ir a recoller o seu e soltar un speech largo, ademais, de mamá orgullosa. O primeiro premio foi para o dúo Faíscas, formado por Lara Álvarez e Brais Fernández. Presentaron dúas cancións tituladas A Flor e Vals de Traspielas. Brais non está hoxe aquí, non pode estar, pero sí que está Lara. Lara, arriba, campeoa! Queres o noso primeiro premio? Imoslle dar un fortísimo aplauso a todos, moitísimas grazas de verdade por participar neste certamen do Xuventude Crea 2022. Imoslle pedir a todos que baixen, excepto a Lara. Lara vaise quedar comigo. Imoslle aguantar por aquí, por esta esquiniña, por favor, compañeiros, collemoslle o premio, collemoslle o diploma, porque queremos escoitar a actuación dos gañadores. Brais non está, pero Lara é moi valente, é a metade, o 50% do dúo Faíscas, e estánlle poñendo todo a súa medida para actuar. Lara, eu creo que nos vai interpretar unha canción que se chama Flor. É unha canción, vou vos a contar un pouquiño de que vai, unha canción que fala da terra, que fala do sentimento que vai medrando dentro de nós cara a ela. Mentras que Valde Traspielas é unha adaptación, unha nova versión desta canción originaria da aldea de Brais. Onde é a aldea de Brais? Traspielas. E onde é eso? Claro, a ver, coñezo Galicia, pero así. É Pontevedra, é unha aldea de... E ti de onde és, Lara? Ti eres de Redondela. Bueno, faiche falta algo máis, Lara? A túa guitarra, vai por ela, e imos escoitala. Lara, que forma parte do dúo Faíscas, Brais hoxe non a pode acompañar, pero imos escoitala interpretando a canción Flor, e para que empece moi ben e coa calidez que se merece, imoslle dar un fortísimo aplauso porque é o primeiro premio na categoría de música do certame Xuventude Crea. Cando queiras, Lara. Flor, medras no interior, arranca miña carne, déixame baleira, pero che, ai, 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 pequena flor, sempre vivas carabéis, froito da revolución. Caruceo, fortes puños, a insignia dunha terra que esquece o seu pasado. Reguémolo, corazón. Levantemos los cimentos, levantemos marejadas de faíscas liberadas, levantemos fortes ventos, levantemos los cimentos, levantemos marejadas. Raíces,
¡Qué maravilla! ¡Qué voz tan absolutamente cautivadora, cristalina! Cantas emocións se poden transmitir a través dunha voz como a de Lara Álvarez, co seu compañeiro Brais, que hoxe non pudo estar, gañadores do primeiro premio na categoría de música do Xuventude Crea, maravillosa interpretación. Amigas, amigos, que continuamos e ímolo facer coa categoría de teatro, no que tivemos este ano un total de 43 participantes con 8 obras. A final de teatro celebrouse os días 29, 30 e 31 de outubro no Salón Teatro de Santiago de Compostela. E os gañadores ou gañadoras ímolos coñecer agora mesmo neste vídeo. Pois aquí estaban os gañadores, gañadoras na categoría de teatro e preciso aquí e convido para entregar os diplomas e o premio ao presidente da Autoridade Portuaria de Vigo, Jesús Vázquez Almuiña. Benvido. Como víamos deste vídeo, o terceiro premio quedou deserto. O segundo premio foi compartido, en concreto, para Javier Castiñeiras García coa obra Brazaletes. Javier hoxe non pode estar aquí, pero mandou representación, vai vir recoller o seu premio no seu nome, Andrea Blanco. Andrea, aquí está Andrea. Grazas. Entregándolle xa ese diploma que lle fará chegar a Javier Castiñeiras. O premio foi compartido polo grupo formado por Sonsoles e Claudia Tordable, Jacobo Mo e Daniel Rodríguez pola peza Só se aplaude ao final. Eles non poden asistir hoxe, non están aquí. Mandámoslle o noso garimo os parabéns porque son o segundo premio compartido da categoría de teatro do Xuventude Crea. O primeiro premio tamén foi compartido entre a Asociación Palimoco Teatro de Lugo coa obra E se todo se reducise ao amor. Por favor, os representantes de Palimoco Teatro, subide a recibir o voso primeiro premio. Parabéns! Podedes ovacionar o que queirades, diso se trata. Un premio, como dicía, compartido con outro grupo, con Vórtice Escénico, coa obra Asfixia. Voulle pedir aos representantes de Vórtice Escénico que nos acompañen aquí para recoller o seu primeiro premio na categoría de teatro. Bueno. Pois si, vos ides situar. Vindes fantásticos, eh? Eu estaba preocupada polo vestido, pero estades fantásticos. Parabéns a todos, a todas. Seguide, queremos vermos ano tras ano, non só no Xuventude Crea, senón o que pasa por todo aquel artista que pasa polo Xuventude Crea, que despois medra e está por todo o mundo. Fortísimo para todos, fortísimo aplauso para todos eles. Graciñas. Moitas grazas. Imos a continuar e cambiamos de categoría e chega a categoría de banda deseñada. Nesta categoría presentáronse 13 participantes con 13 obras e imos a coñecer os galardoados e galardoadas no vídeo.
E para entregar... Sí, aplaudide. Pois claro... Para entregar os diplomas e o premio, preciso aquí, ao meu lado, no escenario, a delegada da Xunta de Galicia en Vigo, a Marta Fernández Tapias. Benvida. Imos empezar a chamar xa. Sabíamos que houve mencións de honras, nin máis nin menos que 3. Para Sabela Álvarez, coa obra Buda, e para Siki Luis Jan, coa obra A Fantasma, eles non... Bueno, A Fantasma. Vale. Eles non están hoxe, que era o que quería decir, vale? Que me embalei. Eles non están hoxe, pero sí está outra mención de honra, que é David Tarrío, coa obra Cocón. Así que, David, por favor, sube aquí a buscar o teu diploma, que te acredita como mención de honra. O terceiro premio foi para Daniel Souto Pazó pola obra Rapid Eye Movements. Daniel, onde estás? Aí está Daniel. Acompáñanos, por favor, para recoller o teu diploma como terceiro premio na categoría de banda deseñada. O segundo premio recaeu en Brais Fierro coa obra A Ponte. Benvido, Brais. Parabéns. E o primeiro premio foi para Ángel Carraval, que gañou coa súa obra Carné de Conducir. Parabéns, benvidos. Claro, a mí facíase unha cara coñecida estes 3 rapaces, e por que era? Porque tivemos unha charla do Culturgal. Foi fai pouquiño, pero a mí xa se me iba. Digo, estes rapaces coñezos de algo. Así que era diso. Despois falaremos desto, do Culturgal. Parabéns, rapaces, o futuro da banda deseñada en Galicia. Moitísimas grazas. Fortísimo aplauso para eles. E mentres eles baixan abandono escenario, imos a presentar a seguinte categoría, que é a de poesía. Nesta categoría presentáronse un total de 46 participantes con 46 obras, e os gañadores e gañadoras símbolos coñecer neste vídeo. E para entregar os diplomas e o premio, convido a subir ao escenario o primeiro premio de novela curta no 2021, Alba Guzmán. Onde estás, Alba? Aquí temos a Alba. Dámoslle un fortísimo aplauso. Alba Guzmán, que xa está situada no escenario pois para recibir os gañadores da categoría de poesía. O terceiro premio, como viamos, foi para Adrián Agustín, que escribiu Itinerario da Cegueira. Benvido, Adrián. Parabéns. O segundo premio recaeu en Daniel Chapela, con Biscoito de Laranxa. Adiante, Daniel. E o primeiro premio foi para Ciro Fernández, que gañou coa súa obra A Anguria do Hermetismo. Ciro está fora estudando, pero acompáñanos para recoller o premio a súa titora na universidade. Benvida, moitas grazas por estar con nós. Aí se están poñendo nos seus postos, primeiro, segundo e terceiro. Moitísimas grazas, faráslle chegar a Ciro pois os nosos parabéns. Que gran futuro tedes na poesía e canta falta fai poesía. Moitísimas grazas a todos e damoslle un fortísimo aplauso mentras baixan do escenario. Falaba antes do Culturgal
Falaba dos rapaces de banda deseñada, pero tamén é que no Culturgal falamos cos rapaces que gañaron poesía e con Alba Guzmán, premio novela curta no 2021 no Xuventude Crea. Este ano esta categoría quedou deserta, pero a boa nova é que a obra coa que gañou Alba foi publicada recentemente por Xerais, e ademais os gañadores tedes esa obra, esa novela, nas bolsiñas que vos deron a entrada. Dese coloquio do Culturgal, no que falamos de tantas cousas, no que o tempo se nos fixo, verdade, pequerrechiño, nos que nos pasamos da hora, nos que nos tiveron que decir que cortáramos xa porque seguiríamos falando horas e horas do voso talento, temos un vídeo que vos queremos mostrar a todos e a todas. Adiante. Toda a plaquete que presentei xurdiu grazas a un obradoiro con Antía Otero, a poeta de directora de Apiario, non? E a partir de aí, pois, fun tirando do novelo, e cando pechei, digamos, ese artefacto, pois animeime, non? Porque me parecía un premio con moito prestixio, con moita bagaxe, un premio, pois, moi ben considerado dentro do noso panorama actual. O que escribín, pois, é moi distinto, digamos, de outras cousas que escribira, pero porque creo que na poesía hai que, non sei se diría innovar, pero sí que diría que hai que sempre tratar de falar do que sintes no momento, e o que sintes no momento naturalmente cambia, non? Sí que me interesei pola banda deseñada bastante temprano, porque eu comecei co todo que ven sendo Bruguera, Mortadelo e Filemón, Rube 13 del Percebe. Tive a mala sorte de que a orientadora do instituto no que eu estaba díxome literalmente a frase de bueno, todos sabemos que polas artes non se chega a ningún sitio. A día de hoxe o que máis beneficio económico, que tamén é algo importante, o que máis beneficio económico que me deu foi a banda deseñada e as artes. Eu son da Coruña, e no Foro da Coruña había unhas charlas pois que falaban das escolas de arte, bueno, falaban pois eso da Mestre Mateo, da Pablo Picasso da Coruña e tal. Falei co director da Pablo Picasso e metíme a diseño gráfico, así e tal. Iba para física e fíxime así. Cursei os 4 anos de diseño gráfico e non me rematei, fixen ilustración. Entonces, pois, eso, non deixei de garabatear nunca. Os propios cómics que teño feito son tamén a propia formación. É dicir, igual fixen o doble de horas que podía ter feito para este cómic que fixen para este ou para o anterior, porque foi o propio proceso de vou aprender, isto non me convence, como fago mellor, e a partir de aí pareceme un mundo moi interesante, realmente creo que hai que darlle moito valor. Que é para ti verte como autora o teu libro aí abaixo? Non teño, sigo sin ter palabras porque eu son unha persoa moi ambiciosa que quere todo o rato mellorar e facer as cousas o mellor, entón para min é unha gran satisfacción. Mais que ver a novela publicada, todo o proceso que houbo dende que gañei o premio ata que apareceu aí. Todo o que aprendín, todas as persoas que pasaron pola miña vida, toda a experiencia que supuxo ter un libro, foi fermoso e diume moitísimas ganas de seguir escribindo. Pois sei que teño máis de 20 premios, pero non sei cantos teño no eido literario. Sin embargo, ningún como Xuventude Crea me permitiu chegar a donde estou. Que coloquio tan maravilloso mantivemos no Culturgal, de verdade, cantas cousas saíron, que necesarios son estes coloquios entre todos nós, para coñecervos, para ver de onde saen todas esas cousas. E que bonito o que dixo Alba, coa súa novela, ali abaixo estaba a súa novela que eu fun mercar, ademais, e que me asinou Xoaniña de Deus, non máis de 20 premios, pero Xuventude Crea realmente foi o que se che quedou aí. Moitísimas grazas a todos, de verdade, por ter participado naquel coloquio de que sacamos tantísimas cousas. Imos agora con outra categoría, a categoría de moda e deseño de xoias. Nestas dúas categorías presentáronse 29 participantes con 29 obras. A final desta categoría tivo lugar ao 5 de decembro na igrexa da USC e é nese mesmo espazo onde están expostas desde o 5 de decembro ata o 29 deste mesmo mes, ainda estamos a tempo para ir a velas.
Hoxe temos vos preparado algo diferente. Temos aquí as pezas, temos as coleccións, así que imos a disfrutalas en vivo e en directo, que soe a música e adiante. What the fuck? Bueno, non me digades que non foi maravilloso todo canto pasou por aquí. Creo que podrían estar estas creacións desfilando en calquer pasarela do máis alto nivel. Que maravilla o talento que hai, tanto en moda como en xoias. E falando de xoias, ímonos xa con esa categoría, con deseño de xoias. Presentáronse 9 participantes e os galardoados e galardoadas, imos velos a continuación.
Que pezas tan maravillosas, sí, aplaudide. Verdadeira artesanía. Para entregar os diplomas e o premio, preciso no escenario, pois a comisaria da exposición itinerante do Xuventude Crea que escoitábamos antes, Alexandra Rodríguez. Aplauso para ela e benvida de novo, Alexandra. E recibimos xa o terceiro premio, que foi para Evelyn Lores pola súa obra La chica del espejo. Evelyn non está, pero vai a recoller no seu lugar a súa nai. Onde está a nai de Evelyn? Aquí levantándose xa. Parabéns, trasladamos os parabéns á súa filla e ven a recoller o diploma que a vai acreditar xa para sempre como terceiro premio do Certame Xuventude Crea 2022 na categoría de deseño de xoias. Parabéns. O segundo premio foi para Aldara Hernáiz Sánchez pola súa obra Una vuelta más. Aldara, onde está Aldara? Aquí está Aldara, e sabedes por que me reín? Porque é de Padrón, eu son de Padrón, e emocioname moitísimo, porque coñezo a Aldara de sempre, e é maravillosa esta sorpresa. E ademais, vou a contar, vou a cotillar un pouco, xa que temos tempo, non temos tempo. A peza ten moito que ver coa túa historia familiar. É a neta de Vilasio, e Vilasio foi unha persoa que determinou a vida de todos os rapaces e rapazas de Padrón porque ten, non sei se me equivoco, pero o carrusel, o tío vivo máis antigo de Galicia, un dos máis antigos. Parabéns, Aldara, de verdade. Canto nos gusta ver medrar así a nosa mocidade das nosas vilas. O primeiro premio foi para Rebeca García, que realizou a creación TikTok Collection. Parabéns, Rebeca. Primeiro premio na categoría de deseño de xoias. E aquí as temos as tres, damos vos os parabéns, que sigades así, hai futuro porque as pezas son dunha altísima calidade e sei, constame que as tres teñen unha gran historia detrás. Moitísimas grazas. E cambiamos de categoría, xa obviamos antes pasar por aquí todos estos rapaces e rapazas con estos atuendos tan maravillosos. Imos a categoría de moda. Esta categoría presentáronse un total de 20 participantes con outras tantas obras. Coñecemos os gañadores e gañadoras no vídeo. Pois aí estaban os galardoados e galardoadas na categoría de moda. E para entregar o diploma e o premio, convidamos aquí a este escenario a conselleira de Política Social e Xuventude, Fabiola García. Benvida. E imos chamando vos xa, terceiro premio, que foi para Laura Barrós Chans, que presentou a colección Novo Pentaerión, inspirada na arquitectura grega. Parabéns, Laura. Aquí vai subindo para recoller o seu diploma. O segundo premio, chamámolo xa, Antía Vieiro, presentou a colección Vaya Huevos. Arriba, Antía, parabéns. Ven a recoller o diploma que acredita como segundo premio. O primeiro premio foi para Brais Albor, que de Santiago de Compostela. Brais é graduado en diseño de moda pola mestre Mateo. Actualmente está realizando unhas prácticas en Italia, en Versace, ni máis ni menos. El non está aquí, pero ven a recoller o premio no seu nome a súa irmá, que ademais trae o mellor proxecto que hai na vida consigo mesma. Parabéns, de verdade.
Pois parabéns, falle chegar a Brais todo o noso cariño, espero que lle vaya de maravilla, ni máis ni menos que facendo prácticas con Versace, aí es nada. Graciñas a todas. Vamos a continuar. Mentras elas baixan, damoslle un fortísimo aplauso. Cambiamos de categoría. Ímonos a categoría de videocreación. Presentáronse a esta categoría un total de 16 participantes con 16 obras. A final desta categoría tivo lugar o 19 de novembro no Centro Galego de Artes da Imaxe na Coruña e os gañadores ou gañadoras coñecémolos agora mesmo. Pois eran os galardoados, galardoadas na categoría de videocreación. E para a entrega dos diplomas e do premio, convido aquí a este escenario o segundo premio do ano 2021, o ano pasado, Mario Fernández Filloi. Acompáñanos, por favor, xa se está levantando. Segundo premio do Xuventude Crea no 2021 na categoría de videocreación. Benvido. E imos chamando xa os galardoados, porque o terceiro premio foi para unha moza, Rocío Campoi, que xa está levantada, que xa está vindo e presentou a obra Emocións en Espiral. Parabéns, Rocío. O segundo premio foi para Miriam Opazo, coa obra Retratos do Silencio. Parabéns, Miriam, por ese segundo premio. E o primeiro premio na categoría de videocreación foi para Juan Rodríguez Vaz coa obra Corpo, Espazo, Tempo. Juan, parabéns, flamante primeiro premio na categoría de videocreación. Aquí están dúas mozas, un mozo premiados, moitísimos parabéns e damoslle un fortísimo aplauso mentras abandonan este escenario. Graciñas. E mentres van abandonando o escenario, pois queremos coñecer máis sobre a obra gañadora de Juan Rodríguez Vaz, Corpo, Espazo, Tempo. Imos ver a continuación deste vídeo.
Que maravilla. Bueno, non sei se vos pasou a vos, quedámonos todos un pouco con uno na gorxa, non? Juan, coa túa obra Corpo, Espazo, Tempo, non só denota un grandísimo talento para a creación, senón tamén unha enorme sensibilidade, así que parabéns, primeiro premio do Xuventude Crea, grazas por traernos isto aquí. Damos un fortísimo aplauso. Moitísimas grazas. E imos con outra categoría, coa categoría de danza moderna. Presentáronse un total de 19 participantes con 12 obras. Tiveron unha fase final, celebrada o 26 de novembro no Museo do Mar de Vigo, e de aí saíron os gañadores e gañadoras que imos a coñecer a continuación. Pois aí estaban, gañadores, gañadoras na categoría de danza moderna, e para entregar os diplomas e o premio convidamos a que nos acompañe aquí no escenario o presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. E imos chamando xa o terceiro premio que foi para Alexia Piñeiro coa obra A Horta. Ela non pode estar hoxe aquí, manda un agarimoso saúdo e nos mandámoslle os parabéns porque foi o terceiro premio. O segundo premio foi para o grupo formado por Inés Santos Acuña e Sofía Rodal Alén. Resultaron gañadoras coa súa obra Mar sen baranda. Sube a recoller o diploma Sofía Rodal. Parabéns. E agora sí, imos recibir no escenario o primeiro premio na categoría de danza moderna, que foi para Sarai Alonso Amorín e Pablo Vázquez Durán. Xuntos representaron a obra Salgadura. Parabéns! Aí están recollendo os seus premios. Moitísimas grazas. Parabéns aos tres, parabéns tamén a Alexia que non nos puido acompañar hoxe. Que gran futuro tamén hai na danza moderna en Galicia, acreditamos con vos. Damoslle un fortísimo aplauso, por favor. Grazas, Presi, por acompañarnos tamén. Imos abandonando o escenario, pero voulles a pedir a Sarai e a Pablo que se queden con nós. Os compañeiros vanlle recoller os diplomas e vanlle recoller os premios e vamos a facer seguramente algún cambio aquí neste escenario para que teñan o máximo espazo posible porque queremos ver in situ esta obra que gañou. É a obra que se chama Salgadura, eles xa se están situando. É unha peza que nas súas propias palabras, nas deles, trata da morriña, do orgullo, das nosas raíces, de como volvemos a conectar con elas e de todo o apego involuntario que temos pola tradición e as nosas orixes. Sarai Alonso, Pablo Vázquez, primeiro premio na categoría de danza moderna do Xuventude Crea 2022. Adiante.
de Galicia que darlle unha primeira oportunidade, un primeiro pulo, unha primeira visibilidade. Creo que cando falamos de arte a visibilidade é importantísima. Hai moitísima xente con moitísimo talento que se non ten esa primeira oportunidade para poñelo e para darlo a coñecer, pois despois é todo moito máis difícil e ás veces nin siquiera é difícil, simplemente non é. Por lo tanto, esa é a pequena diferencia entre ter esa oportunidade de visibilizarse, esa primeira vez que ese premio que probablemente era merecido hai moito tempo antes de que se dera e que non todo o mundo pode recibir e hai moitísima xente que queda sin el, pero que tamén o merecía. Por lo tanto, parabéns aos que chegastes a este escenario, seguro que é a primeira parte de moitísimo máis e de verdade que estamos durante moitísimos anos. A Galicia está no mundo por moitísimas cousas que moita xente admira, pero moitísima xente tamén. Unha das cousas que máis se admira é a nosa arte, a nosa creatividade, tanta xente nova, e agora xa non é tan nova porque levamos uns cantos anos, que foi capaz de expresarse aquí por primeira vez, leva moitísimo tempo polo mundo, expresándose e expresando o que é Galicia. Por tanto, gracias de verdade, ánimo a todo o mundo que tivo esa primeira idea, e decía algunhas das premiadas, me parece que pasou por aquí, que pensaba se atrevía ou non se atrevía, se tiña que facelo ou non tiña que facelo, enhoraboa por poder facelo, animade a todo o mundo, porque ao final, quen ten creatividade, quen ten arte, quen ten vocación, quen ten pulo, ao final todo iso acaba saindo para diante, e polo tanto aquí hai moitísima arte, moitísima creatividade, e estou orgulloso que dende a Xunta de Galicia sexamos capaces, polo menos, de pegar ese pequeno impulso. O mérito, sin ninguna dúbida, e dos artistazos que temos en Galicia, pero as administracións temos que facer ese pequeno impulsón para que se vexa, para que se coñeza e para presumir. Por lo tanto, noraboa, ánimo aos que van ser premiados o ano que ven. Gracias. Moitísimas grazas, presidente, por esta clausura desta gala. E non nos queda máis, dame pena, hasta que pasou moi rápido, o tempo pasou rapidísimo nesta gala. Darvos as grazas a todos. Grazas, presidente, por acompañarnos hoxe, moi importante para todos, todas as que estamos aquí. Grazas, conselleira, Marta, Julio, grazas, autoridades, grazas, directora xeral, grazas ao equipazo da Dirección Xeral de Xuventude, grazas, Silvia, a Carmen, a Belén, ás dúas Pilis, a Tami, a Álvaro, a Carlota, a Jorge, a María, e se algún se nos quedou por aí, que nos desculpe, pero grazas tamén. Son un equipazo que desenvolve durante todo o ano un labor incrible que ten como colofón esta gala, pero hai moitísimo traballo detrás e imos lle dar un fortísimo aplauso. Grazas, equipo, de verdade. Grazas aos técnicos, a todos cantos participaron na realización desta gala. Pero, sobre todo, grazas a vos, mozos e mozas, como decía o presidente, talentosos, destemidos, valentes. E valentes porque sei que é moi difícil quitarse estas capas, esta coraza e mostrar o máis íntimo de cada un que son o que vos sentides e plasmades nas vosas creacións. Decía o presidente tamén que xa íbamos a saudar case os gañadores da vindeira edición. Entón vai haber vindeira edición da Xuventude Crea, non? 2023. Pois, pola miña parte, foi un placer decirvos que nos está agardando un catering, que iso é algo maravilloso, os pinchos, para estar un pouquiño xuntos, que tamén vos pido que pasedes a ver a exposición de arte urbano que está aquí, e que vos vexo ano que ven, se non vos vexo antes. Moitas grazas, un placer, bon Nadal a todos, a todas. Graciñas. Esquecíaseme unha última cousa. Non podemos marchar sin a foto de familia. Xa se me estaban levantando aquí dicindo eu quero a foto. Galardoados, galardoadas, por favor, subide aquí ao escenario para sacar vos as fotos de familia e despois imos ao catering, eso fijo. Moitas grazas.